Un ano máis e xa van 5 a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira volve promover a travesía nado Illa de Rúa. Aínda que a proba deportiva celebrarase este domingo, os actos comezarán xa o sábado cunha charla sobre o exercicio terapéutico oncolóxico ás 6 da tarde nas instalacións do Club Náutico de Ribeira. Vamos a iniciar o que os actos da travesía con unha charla que se titula Exercicio terapéutico oncolóxico, que corre a cargo de Inés López Simón, que é a fisioterapeuta que atende a Asociación Española contra o Cancro da provincia da Coruña, que esperemos que, aparte de o sábado con nós, esta é unha charla aberta a todo o mundo, pois no novo local que vamos a abrir, pois tamén podamos dispoñer dos seus servicios. O domingo, os 133 participantes sairán ás 11:30 dende a Illa de Rúa, onde serán trasladados previamente en catamarán. Realizarán un percorrido de 4,5 km ata o Porto Deportivo, nun tempo que oscilará entre os 50 minutos e as 2 horas. Temos un total de 133 inscritos, contábamos, o noso cupo é de 150, por logísticas de 150, completamos este ano 133, é un das, sin dúda, a travesía que máis nadadores levamos desde que empezamos a organizar esta travesía. Chegamos a ter 110, este ano temos 133, eu creo que é un bo dato, é un bo número para o domingo darlle visibilidade a esta travesía. Como, así algunha pincelada, pois temos nadadores que veñen exclusivamente, fan unhas etapas de travesías aquí, como a do domingo, a de Batalla de Rande, que se celebrou en Vigo, veñen algún nadador brasileño, varios portugueses. O remate da competición terá lugar a entrega de trofeos aos gañadores. Entre os favoritos destacan o boirense Hugo Salés, gañador do pasado ano, ou a deportista local Sabela Pensado. O acto pecharase coa distinción aos irmáns Juan Ramón e Manolo Martínez polo seu labor na organización do Arousa Man en favor dos afectados polo dano cerebral adquirido.